Ola, eu sou Mar. Imos a gravar a receita dun biscoito de cabaza con castañas, así para decorar por riba. Esperamos que vos guste. Sí. E vamos a botarlle ovos. Tres. Un yogur natural. Azúcar, castañas, fariña, aceite, un chisquiño de sal, un chisquiño de sal e un chisquiño de levadura. Aquí vamos a botarlle 150 gramos de azúcar. Vale, dámoslle a seguinte. Poñemos as peles nunha laranxa, en este caso. Veña, Mar, ui, perdón. De peles No, de unha laranxa. Laranxa. Veña. Ala, veña. Collemos a tapita. Agora vamos collemos a triturar a tapita da Thermomix. E agora engadimos lle vamos a botar tres ovos. Moi ben. Vale, damos a seguinte. Agora lle damos a seguinte. O yogur. 120 gramos de yogur natural. 120. Todo o yoguriño. Veña. É todo o vasito, vale? Sí. Moi ben. Eso. Moi ben. Que nos toca botar agora? Aceite de girasol. Bueno, neste caso Xirasol. Sí. Imos botar un aceite de oliva. Venga. Listo. Non era o 80? No, pero non fai falta tanto, cariño. Colocamos o cubilete coa súa tapa pequena. Dalle a seguinte. Veña, xira a rodiña. E agora está misturando todo o que lle hemos botado. En 3 minutiños e xa le Imos a botar agora a 200 harina, de fariña. Fariña de repostería. Non gramos esta, verdad? Cariño, mira, coa bolsita non pasa nada. Axúdasme? Venga. Ben. Casi estamos. 90, 90, 200! Moi ben. Que hai que botar agora, Mar? 5. Agora hai que un pellizco de sal. O sea, un chisquiño, non? Podo botala eu? Eu sí, claro. É o teu biscoito. Ah, sí. Sí. Podes botar dous. Aí está. Moi ben. Dalle a seguinte, por favor. Seguinte. Veña. E agora imos a botar así, vale? Veña, quérelo botar ti? Sí, no. Sí, no. Sí. Casi non No. se nota, verdad? Xa está, moi ben. Mamá. Seguinte, vamos a botar agora o noso ingrediente segredo, que é a calabaza, A previamente cabaza. que lle fixemos a cabaza asámola, verdad? Sí. Moi ben, xa está fresquita. Fua. Podémola botar así, mira, espera, espera, cariño. Vamos a botar os cachiños pequenos. Veña. Botamos ese e xa está. Toma, bótao ti. Podes? Sí. Xa está, moi ben. Eso guardámola para outros donetes ou así. Como quedou? Vale. E ahora volvemos a par. K pequena. Ata aí. Arriba. Arriba. Agora lle vamos a botar un pouquiño de aceite de xirasol. E agora vamos lle dar co pincel. Moi ben. Dalle ben por todas as esquiniñas, vale? Vale, agora botámoslle un pouquiño de fariña. Vale? A esparzo. No, co pinceliño non. Ten que ser así. Pero bueno, esta fariña corre pouquiño. Vale, e agora botas ti a mistura. Sí. Agora lle vamos a botar a mestura que fixemos. No noso biscoito, verdad? De cabaza, que vai estar moi xugoso, bueno, jugoso, non? Como se diría? Deberíamos <laughs> buscar esa palabra. Esponxoso. Esponxoso, moi ben, claro que sí. Moi ben, Leo. Veña. Moi ben, Peque. Vale, e agora o forno, non? Sí. Pois veña, imos. Agora o vamos a botar ao forno. Cuidado, espera, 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 espera. No. Con moito cuidadito. O poñemos aí. Sí? E ala. 25 minutiños. No, 45 máis ben. Sí? Listo. Agora vamos a quitar o bizcoito do forno. Bueno, parece que quedou bastante ben, non? Sí. Vou a necesitar outra manopla. Imoslo. Claro. Ala. Deixo... Así, así, así. Vale, pois agora imos ya colocar as castañiñas, vale? Veña. As castañiñas que están cocidas ao natural. E poñémolas por riba, Mar, vale? Pois xa estaría. Moi ben, pois agora a disfrutar do noso biscoito, non? Sí. Sí. Chao. Chao, ata pronto. Chao.